Coa celebración do Congreso Crime e Misterio desta fin de semana non ia consolidase como sede principal da criminalística en Galicia. Tras un primeiro curso celebrado este verán no seo do Campus do Emprendemento e do Saber, o Concello decidiu volver a apostar por esta temática. Novamente a organización correu a cargo de Luís Salamancos, quen se rodeou nesta ocasión de destacados expertos, dende o exministro do Interior, Jaime Mayor Oreja, ata mandos das forzas e corpos de seguridade, xornalistas, escritores ou expertos xuristas. Durante as tres xornadas abordáronse aspectos tan variados como a relación do crime e o misterio coa literatura, a criminoloxía no Camiño de Santiago ou mesmo algúns sucesos que marcaron a crónica negra de España como o crime do Surquijo. Aínda que, sen dúbida, unha das conferencias que espertou maior interese foi a do fenómeno ovni na actualidade, na que se abordou o caso Manises, o avistamento ovni máis famoso no noso país. O público tivo ocasión de coñecer máis detalle da man dunha testemuña do caso, Fernando Cámara, e mesmo acceder a expedientes desclasificados nos 90. O bo sabor de boca que deixa esta edición xa fai pensar na súa continuidade de cara a próximos anos.